Os nenos e nenas do Colexio de Ramirás, imos vos recitar uns poemas dos nosos poetas Lois Antón e Xoán Carlos Domínguez Alberte. Escola Lala, na escola Tintín, na escola mamá, moitos nenos vin. Na escola Lala, na escola Tintín, na escola mamá, xoguei e corrín. Na escola Lala, na escola Tintín, na escola mamá, salín e escribín. Na escola Lala, na escola Tintín, na escola mamá, moito aprendín. Ronsel de amor. As cantigas de arrolo non se poden esquecer, levan a calor do colo e a garimo do menxer. Unha avoa que era sabia, aínda que non sabía ler, a súa netiña arrolaba con cantigas de menxer. Canto xa ti, miña rosa, canto xa ti, meu querer, canto xa na lingua nosa para que non a deixes perder. A nosa terra. Galicia terra bondosa, ten minerais e enerxías, e o mar e ricas rías, que no mundo a fan famosa. É tan fértil e fermosa que asemella un xardín, fai clariño seu confín, coa paisaxe deliciosa, e campia tan verdosa, nun continuo renacer. No mundo non pode haber unha terra como a nosa. Símbolos de vida e paz. Catro cores ten Galicia, que a fa moi férticeira. Verde claro, verde escuro e o branco e azul da bandeira. Sementes de amor fecundo. No día das letras galegas, dun idioma que é ardegas. Unha noite secular forxou unha vía láctea que o levou ao alborexar. Noite dun amor de entebras, desconcerto e frío lar. Laios, eiva, represión, teima, ciúme, corazón. Lingua e patria un soñar. Homes rexos nun loitar, semente de luz de albor, que o maio cheo de amor, e dume de primavera fai xermolar nesta terra, fecundada co primor daqueles que nun clamor loitaron por a xustiza. A máis fermosa roseira. Galicia é unha roseira que quixo e soubo trocar, esas picos de silveira por perenne verdexar, e séntese placenteira e se ve rosa no teu lar. A lingua. A lingua é unha aventura que o pobo fai realidade. Verse ancestral da cultura e flor da súa identidade. O pobo que perda a lingua perde a súa identidade, personalidade e honra, e tamén a dignidade. Tendo o sampaio dos pitos. Se vas ao sampaio dos pitos, voltas pensando en volver. Dende alí mesmo, eruditos, non creen o que están a ver. Paisaxe tan singular, de formosura sen fin. Esperto te fai soñar cun edénico xardín. O verdesar da campía e de tan mesta arboreda. Aos ollos da regalía e a alma fan sentir leda. As alcías espalladas polos xairos e ladeiras. Son flores enfeititadas que brillan como roseiras. Ollando tanta beleza, sentes verdadeiro amor, porque ves na natureza o supremo facedor. Rosalía. Dis que se cumpriu un século da morte de Rosalía. O bo galego diría, hai 148 anos que naceu, Rosalía non morreu. Máis viva está cada día, na fala, na poesía, os eidos, ríos e mar. Na paisaxe no fogar, da xente por quen sufría, versos tenros escribía. Denunciaba a explotación, a causa de migración, que a alma lle fería, para a súa terra pedía. A clara luz do amencer, e nunca pode morrer, Galiza é Rosalía. Nunha tardiña do outono, ollando ese sol dourado que se despide dos eidos, dicindo desos outeiros que o froito xa está criado, encheume de alma e de engado. Ese lourear das leiras e o gramate das videiras, embelecendo o solpor desta terra feiticeira, que nos fala con amor nunha linguaxe xoallera. Sí. Himno escolar, poema de Lois Antón. Con luz dun soñado albor, nos no colexio estudamos, e con amor e ledicia a nosa terra cantamos.
e tamén os nosos mestres e os que os libros fan, alabregos e mariñeiros, o noso saber e o pan. Cantámoslles os nosos lares e os que neles nos criaron, na voz dos que os precederon e con amor nos legaron. Nese son tan melodioso que a nos nos identifica, raiola de liberdade que alumea e dignifica. Cantámoslles aos obreiros e a empresarios tamén, a dirixentes honrados e a toda a xente de ben. Cantámoslle a ecoloxía e a un fraternal porvir. Cantámoslle a un novo día no que queremos vivir. Que queremos vivir en paz e amor. Que queremos vivir en paz e amor. 20 versos para resolver unha adiviña para nenas e nenos do CEIP de Ramirás. Eu falo por dun paxaro que soe moito cantar entre as árbores do bosque, mas non se ve, está oculto. É un paxaro moi cantareiro, que enche de notas musicais, no ar dos os sons da natureza, mas só se oe. Eu vos moi astuto. Se soubese pintar ben, collería un lápiz de cor, mas non sei que cores podría as súas plumas nun debuxo. O seu canto ao raiar, o sol xa enche de sol, ledo o día na primavera, mas cala ao lusco-fusco, se ainda non te decataches que quen é, vou-te axudar. É unha ave casi invisible, mas ten nome. É o cuco. Sesión de baña e masaxe. Chapele, chapele, chapeleona. Chapele, chapele, chapeleira. A ilusión enzou fas estrelas. Das verbas a ceo raso. Con escaravana nas voces. Que avilloan todos os sentidos ata facer xudiar. Para que escache de azougue e renegue de emocións, de macorrandeira, charoubía, zarrisca, supírfura, roufeña, camorreira, fura, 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 follas. Culle o roedeiro culle, pillabana que é unha papareteira ela, que che gusta moito as paparatadas, a virilla da neniña, a virilla, virilla da pequerrechiña, que se vai enxugar que lle avaga o embigo como espaxuga ela, como algo non lle vai ao xeito, funga, funga, corónalle que acofean como se acocora a pousafoles, que xa está enxoita coa pel mol a bubela. O novelo novo do dedo faille cóxegas o furabolos entre a gallada nas dedas o escachapiollos. Gústalle moito a leria e moi amiga de lecantina ela. Fala como a unha cotrola e hai unha voz que a acongloa, a cotromela. O moiño moe remoe en remoiño, volta, revolta, revira, volta. A ledicia estronda como unha bolerca,